O alcalde Xosé Ramón Romero e a edil de Deportes Dores Torrado informaron esta mañá dunha nova actuación no complexo deportivo da Cachada. Neste caso, trataríase da renovación integral dos baños e vestiarios da instalación. O presuposto desta actuación ascende a uns 276.000 euros, que o Concello pretende acometer cunha achega solicitada para tal fin á Deputación da Coruña, por un importe duns 150.000 euros. Pero tamén quero deixar claro aos veciños e as veciñas do noso Concello que esta actuación polo conxunto do equipo de goberno, ímola acometer, haxa ou non haxa subvención da Diputación Provincial, porque para nós é unha prioridade absoluta. Foi un acordo que adoptamos dentro do equipo de goberno, dar prioridade á posta en marcha da piscina municipal, a renovación e regeneración integral da mesma, e creemos que é moi importante que se acometa esta actuación, se é con a axuda da Diputación Provincial ben, e se non con recursos propios municipais. O alcalde aproveitou tamén a visita para facer balance das numerosas actuacións realizadas durante os últimos anos no complexo deportivo, de cara a mellorar as numerosas deficiencias que presentaban as instalacións, todas por un importe total de uns 200.000 euros. En todo momento este goberno estuvo traballando arreo dende o ano 19 para mellorar as instalacións. Eu creo que unha vez que volvan a xente usuaria desta instalacións, unha vez que vexan como quedou esta renovación, pois vais olvidar do tempo en que tardamos en abrilos. A verdad que desexaríamos abrila antes, pero o tema da pandemia e o tema dos plazos e das obras, pois a verdad que se foi retrasando un pouquiño, pero nada exagerado. Sen querer falar aínda de prazos, o Concello traballa agora coa vista posta en poder reabrir canto antes as instalacións, iso sí, nunhas condicións óptimas. Mentres tanto, danse os pasos tamén na tramitación da súa futura xestión, que todo apunta que iría encamiñada cara a unha administración mixta do Concello con algún dos clubs que actualmente empregan as instalacións.